Avellán. E hai un relato do cego da Escarabilleira que conta como foi aquilo. Si fora adicto ao réxime, posiblemente non fixera este romance nin o cantara. O certo é que xa vedes que cabalgan xuntas a cultura, a lingua e tamén a nosa historia e a nosa memoria. Pois... Hai 3 estrofas que están en castellano, pero é como as a cantaba a orixe. xente. A orixe deste romance está aí. Cego da Escarabilleira é amigo noso. E reconstruiu o suceso. Pongan atención. Presten atención ao caso que causou rabia e dolores e a Manuel Ponte Pedreira mataron-no a traición. El 21 de abril, cosa que nadie contaba, houve un combate en Fontao que al verlo dolor causaba, que estaba en casa segura xunto cos seus compañeiros, pero rebeldes fascistas con paneiras e palleiros. Y a las 6 de la mañana, siendo noche todavía, se preparan al momento para atacar enseguida. Comenzado o tiroteo, Ponte non ve máis saída, botarse fora da casa se quere salvar a vida. Sabe que veñen por ele e que ya teñen xurada por ser leal á República e dice as avanzadas. Botouse fora dun chimpo e correndo en descuberta recibe un tiro nun brazo, xa na praza da Ribeira. Xa o teñen localizado e saben que está ferido. Séguenlle o rastro de sangue, como caso adoecido. Para poder librarse deles deixa parte do armamento e ráese polo rejato poñendo terra por medio. Como todo mundo sabe, Manuel Ponte era valente, que na última agonía cargou o fusil cos dentes. Ondo rejato da vila, pola curva da Furoca, de Fontao a Fontemouro e a beira dunha cañota, coa roupa chea de sangue. Vermella a súa bandeira, coa vida que se lle escapa, e a cara da cor da cera. Ali atopan os fascistas, sicarios da rebelión, dándolle morte ao momento con sañe, sin compasión. Simpatizantes e enlaces despertan sobresaltados e botanse aos camiños coa intención de avisalos. Botan maudéticos coxos, algo que topen na eira. Ao cabo de media hora abellan parte unha feira. A las 10 de la mañana hubo sus declaraciones a los hombres más valientes, le arrujan los cojones. Non hai nada que facer, hai que renderse evidencia. Ponte morreu máis con ele non se acaba a resistencia. Caeu Ponte no Fontao da parroquia da Avellán e unha compañía de mortos vai berrando liberdade.